Medra a compravenda de mobles de segunda man. Un dos atractivos de mercalos usados, é obvio, está pois no aforro que supón contra compralos novos. Mais verán que esta non é a única razón para darlles unha nova vida a eses mobles. Vexan. Digo que che podo conseguir unha alacena dos anos 60 como esta sen gastar un diñeiral. A arquitecta galega Ana Blanco dá claves en Instagram para facerse con mobles de segunda man a prezos asequibles. É unha oportunidade para o resto de nós, que vemos neles o moble perfecto para darlle un toque de personalidade ao noso salón, comedor, cociña ou incluso pasillo. Estas alacenas xurdiron como fresqueiras. Diría que o meu perfil é sobre todo xente pois da miña edad, entre os 30, 35, igual 40 anos, pois supoño que xente que se muda a un piso sen mobles, que acaba de mercar, por exemplo, e que quera moblar, pero claro, a un prezo económico, porque se te acabas de meter nunha hipoteca, pois necesitas que sexan económicos. Eu suelo buscar por debaixo dos 100 euros, ou ao redor dos 100 euros, depende de se é un moble así grande, pois obviamente ten que ser máis, se é un sofá, ten que ser máis, pero, digamos, en mesas, cadeiras e demais, pois sobre os 50, 100 euros podes encontrar cousas moi interesantes. Tendas, feiras e mercados son espazos nos que mergullarse se queremos decorar a casa reutilizando mobles usados. Hoxe en día os muebles son todos iguales, e ves aquí, non sei, atopas cosas moi diferentes. A min gustame moito, a verdad. Hombre, hai estilos que gustan máis que outros, pero para min, sí. Hombre, está ben, sempre se pode encontrar algo que, por exemplo, que a outra persona non lle guste, bueno, sempre pode haber algo. Me encanta la mezcla de clásico moderno. Entonces tengo un poquito de todo, por eso siempre vengo a ver aquí. A veces he encontrado cosas muy monas. Cada vez